Boas noites. Hola a todos. Escoítasenos. Si alguén dos que está conectado non lo pode decir polo chat, please, que acabamos de encender os micros para ver se escoita ben. Bueno, como bichedes algúns de vos, estábamos, facendo unha grabación, entón por iso non empezamos a hora que decíamos que íbamos a empezar. Antes de nada presentarnos. Eu son Manu. Eu son Elia. Hoxe nos ides acompañar un pouco nunha, noite de abelaíñas. Entón, o que imos facer é, colocamos a trampa, fai un anaco, estamos aproveitando, nas primeiras abelaíñas que iban aparecendo. Entón, agora, vamos esperar un ratiño máis a que aparezan, vos imos contando cousas. Agora mesmo se está escoitando a Ra de San Antón, entón está, no medio da vegetación cantando. Non sei se se pode escoitar co xenerador, pero os iremos contando cousiñas e achegándoos. Vamos a chegar ahora a cámara xa un poquinho máis á trampa de luz e vamos a comezar a amosar unha das poucas, esperemos que vayan chegando con unhas pouquiñas máis, pero agora non hai moito bicho que ver, pero iremos amosando. Antes apareceu unha super grande, vale, podía ser unha artiacaja ou unha euplagia, pero vamos, que de momento, fixo aí un círculo ao redor da luz grande e logo, desapareceu. Entón, nada. A ver se está grabando isto ben. Moitas gracias por conectaros. Vale, sí, si din que se escoita ben, o sea vale. Que... Nada, pois vamos a chegarnos un poquinho xa a trampa de luz. E xa nos vamos a poñer aquí un... Vale, podemos... Están chegando cousas, non sei de que lado están chegando máis, senón iremos nos movendo e amosando dun lado e de outro. Estamos, que non o dixemos, estamos no Encoro de Cecebre. Non sei se o dixemos ou non. Vale, estamos pretiño do Encoro de Cecebre, agora xa non se ve, está todo oscuro. Aquí viñemos escapando un poquinho da luz das farolas que hai preto de aquí, e aquí estamos un poquinho máis resguardados, vale? Manu, por que poñemos as luces? Por que poñemos as luces? Sí. As luces da cabeza ou as luces? No, as luces estas. Supoño, vexo que a xente que está por aí é toda xente coñecida, non? O sea que tampouco creo que xa algúns de vos estuvechedes nalgunha mostrase de abelaíñas. Facendo tomas nocturnas. Estas luces que poñemos aquí enriba serven para atraer as abelaíñas, vale? Esta trampa en concreto é a que utilizamos normalmente para as salidas divulgativas, poñemos esa luz grandota aí arriba, que é a luz de chamada, que é unha luz de vapor de mercurio, que emite un rango de frecuencias de luz que é o que atrae as abelaíñas, vale? Estas dúas que temos aquí máis abaixo, temos unha de cada lado, esas bombillas o que fan é intentar manter pegadas á xaba, unha vez que as atrae a luz de arriba, pegadas á sábana as que van chegando, vale? Por agora non hai moita cousa por aquí, temos, eso sí, moito mosquito, xa nos botamos o repelente por si acaso, porque aquí, como sempre... Estafilínidos, hai aquí uns escarabellos super pequeniños, estos de aquí son escarabellos. E micropolillas super chulas, están aquí. E depois temos aquí algunha micropolilla, mosquitos, outro estafilínido. Avispas tamén.
Bueno, de momento está un pouco triste, pero bueno, é normal que a primeira media hora ou a primeira hora que este máis tranquilo. Depende tamén da noite. Ah, mira, Manu, aquí hai unha crisopa. Queres ensinar, Manu? Sí. Ah, Manu, grande, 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 grande. Píllala, píllala. Voy, voy. No, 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 tan no. grande no. ¡Corre, corre! Bueno, a ver, grande. Bueno, Hay unas más pobre. grandes, ¿eh? esperaba que íbamos a ver, ¿no? No, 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 a ver. A ver, grande, grande. No sé, nos emocionamos, pero Vale, apago. No, es más grande. pobriña, grábale la grande, grande. Y ahora está ahí gente Uy. mirando en directo. Sí, claro. Por ahora, poca gente, 5 personas. Ya. Claro está. Bueno, Es bien bonita. bueno, a ver, non é das máis bonitas porque é marrón. Que a xente cree. Claro, a ver, a xente di todas as abelaiñas, bueno, os lepidópteros nocturnos son marróns, para nada. O que pasa que, pois, a meirande parte deles, obviamente sí, porque teñen que pasar desapercibidos polo día. Entón, obviamente, pois sí que o son. Que pasa? Que as que teñen cor é por algo. Por exemplo, a que víamos antes, que era de cor vermello e negro, porque realmente eso que lle indica a un depredador é que ten mal sabor, é picante ou é tóxica. Entón, realmente, esas cores son para indicarlle algo ao resto de animais do redor. Pero a coloración básica das abelaiñas é pasar desapercibidas, por eso moitas son marróns, porque logo polo día onde están? Pois no medio da vegetación, por eso temos as hueveras. Pasa que hasta que non este tranquila non imos saber que é. É un noctuido, eso sí, pero logo hasta que este tranquila, pois non sabemos que é. Bueno, vamos a Esta recoger. xa temos. Bueno, si Esta é un mitigma. Nosotros vamos a recoger. imos Sí. marchar. Sí, mitigma. Igual Es una- hasta qué hora debes estar. Pois... Igual 12 e pico, Sí, unha... por aí. Igual nos conectamos ao streaming cando cheguemos. Ah, vale. Vale, a ver 12 e pico, a ver si vale. seguimos. Ah, bueno, pues este es o enlace de... Sí, sí, está o enlace bueno, na nosa web, está xusto o enlace. Pero no... E despois no Instagram puxemos unha historia, que aí está. Mandade material. Mandadesnos Sí, Asiana, se non todo que deste teñades día. grabado e tal. Vale, vale, para vale, poñerlo e poñemos nos logos, nos créditos. vale, perfecto. Sí, sin problema. Será por fotos de abelaiñas e vídeos tamén, que temos bastantes. Dixe isto aquí. Sabes se chega máis. Ah, Manu, a crisopa Dime. está aquí. Espera que vou poñer aquí e deixo. Ah, vale. Ah, no, para enseñar a crisopa. Ah, pero enséñamelo ahora, non pasa nada. Qué guay, mira, que tenga aquí eso. Para aquí, mira, un lucecú, ¡Oh! un machiño. O que decíamos das... Collemos Esta de a luz, sí? Ah, A luz. Perdón, ese é un macho de lucecú. Vamos a ver. Lampiris. Ibérica. Non, é que era o rollo de... Aquí hai Digo, Noctiluca ainda estive ibérica, vendo. Noctiluca ibérica. No, sempre tiveramos... Mira, un vagalú melao. ¿No preguntabas antes por él? ¿Te acuerdas? La lucierna. ¿Y dónde están? Pero está apagada. Claro, porque nesta especie Ah, os machos Solucen as femias. non iluminan. Damos yo un interruptor. O falábamos antes. A ver, apúntale con tu cámara, por favor. Super macro. Sí.
nesta especie son as femias as que iluminan, entón iluminan no medio da vexetación, bueno, sobre todo vexetación baixa, porque las suben un pouquiño, xiran o abdomen hacia arriba, entón iluminan. Entón o macho voa, entón o macho vai voando, Bueno, raso. entón, claro, para ver as luces abaixo. Entón, cando ve a luz, tal. Que pasa? Claro. Efectivamente. Que pasa? Que estas luces, o que estas luces o que fai é que emiten unha longitude de onda moi parecida ás das femias, entón, que pasa? Este macho di, guau, vaya chica, e aquí, mima, como ilumina. Entón, claro, ven e realmente non está facendo o que ten que facer, que é buscar pois femias para pois perpetuar a especie. A máis de un lle pasou, non vai cargar os números das luces. En plan, mima, que tal. Vamos a guardar, Javi. Bueno, nosotros estamos. Eso es una polilla, ¿no? Sí, esa é unha delas. Pues sí que te van a ti. No tengo repelente, espero que no me hayan picado. Es que en cuanto Eso cogí no las pica. barras esas, era el foco de Era- atracción de sí, todo sí. el estanque. Espera, que voy aquí. Joder. A nosotros, Outra ali. Vale, Ah, esa vale. xa a temos. nosotros nos pasa cuando Sí. apagamos, Sí, sí, esto lo hay que está quitar de mesmo. aquí. Claro, toda la bichería que hay ahí, para algún sitio tiene que ir. Y cuando apagamos todo, hay que sacudir la sábana y estamos solo con los frontales. ¿Nos queréis imaginar la que se monta? Vamos, eso somos el hombre insecto. O sea, porque todo viene a la luz del frontal. Claro. Claro, non conteades dúas veces, o sea, non conteades en número tamén. Non, O agora sea, no, nos, normalmente normalmente cando estamos tranquilos en ser en actividades e tal, o que facemos é contar o número. claro, normalmente o que facemos é, pois, simplemente especies. Imos os individuos que van caendo, imos sacándolle foto. Collémolos nos botes, a ver se abaixo, sí, mira, aí Sí, o está. que me explicaches En antes, botes, pero sí. non en plan, só diversidade. E logo, cando estén quietos, sacamos fotos e iso vai, pois, a unha base de datos. A Moznai, o xe vai tamén para A Moznai, Moonlight, Sí. sí. Moitas delas onde van, pois, seguramente, pois, a nosa base de datos, depende o que sexa, ou pois, a plataformas Este tipo é unha Servado ou polilla de Naturalist. Cando se empezas a ampliar, ¡Qué bonita! Es que yo vos digo, todas las Star Wars, todas estas pelis, os digo que se inspiran nos insectos. A ver, Manu, esta de enseña. aquí. Que ás veces ves cada cosa que dices Enseña aquí. Alien. O a larva do Donato é Alien. A ver, un Sí. crambrido. Bueno, oye. sí. Venga, Miles. nos marchamos. Moitas gracias. Nada, Graciñas. hasta luego. Bueno, Muchísimas Chao, gracias. gracias. Gracias, por todo, Manu. Ana, como sempre. Como sempre, gracias a Hasta luego, vos, Manu, tío. muchas sodes gracias. un Encantado, de verdade. Gracias por Nada, todo. nada, no te Simpático, lo preocupes. pasamos muy bien y aprendimos Muchas mucho. Gracias por todo, como Gracias sempre. a vos. Os va a encantar, va a quedar Graciñas. increíble. Sí, Así que nada. Seguro. Graciñas, Graciñas a vosotros. Gracias. Nos vemos. Gracias, chao, Chao, chao. Chao. Boa noite. Boa noite, chao, chao. Venga, hasta luego. Chao, chao. Chao, chao. Toma, todo tuyo. Bueno, estamos facendo probas con un novo aparello Sí, para para... intentar estabilizar un pouco a imaxe. E a mira, ver como- outro lucecu. Outro macho. Vale, se vedes estos coleópteros, estos escarabellos na casa, que o mellor non parece que sexan pois lucecús, vagalumes, se os vedes, por favor, esa luz quitádea, vale? Non a poñades mellor en verán, senón o mellor en inverno, que non hai tantos insectos pola noite, entón facede o cambio. Mercade algunha que sea tipo LED, que non imita pois esas longitudes de onda que son as que realmente atraen, que son ultravioleta, que atraen a estos insectos. Entón, bueno, isto nos o facemos, normalmente non repetimos noites seguidas nun mesmo sitio, para que estos insectos que agora están aquí, pois que se relacionen e que fan as súas cositas, vale? Entón, pois, por eso nos intentamos iso, non poñelas varias veces. Vamos a ver por aquí, a ver se hai algunha cousiña máis, por este lado.
Ai, la crisopa. Mira, Ah, está por mira, aquí. unha copleura, pero copleura. a copleura xa temos. Xa mos Sí, fache. está, non, pero digo que está nun tupper. Oh, non é crisopa. Que? Ai, Ah, pues quedaba por moi aí. ben, Ven, hasta quedaba aí, luego. chao. Vale. Ah, mira, aquí está a crisopa. Ven, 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 ven. Explicas ti. No, dalle, dalle. ¿Dónde está? Ah, vale. Vale, a ver. Bueno, algúns xa sabedes cal é, pero este bicho de aquí pasa moi desapercibido, pero en agricultura ecolóxica é un dos insectos importantes en temas de control biolóxico de pues, certas especies de invertebrados que poden ser plagas, por exemplo, os pulgóns. Entón, as crisopas, que este o adulto, as larvas son brutais impresionantes, son moi chulas, de unhas mandíbulas espectaculares, e as crisopas o que fan é poñen os ovos onde haxa unha colonia de pulgóns, entón as larvas logo pois alimentanse delas. Claro, os adultos normalmente están en verán, eh, sobre todo vémolos moito máis pola noite, porque sí que a luz tamén os atrae, e os ovos son super curiosos, en algunhas especies o que fan é un pequeno filamento transparente, como se fose de unha tea dunha araña, e logo ao final pois vemos un puntiño de cor blanco, ese puntiño de cor branco é o ovo. Entón, nós, por exemplo, podemos velo nas portas dunha casa, teño visto en zonas moi raras. E realmente, pois esos pequenos ovos realmente son deste insecto, das crisopas, que xa digo, nalgúns hai mercados sobre eles, é dicir, hai xente que merca estos insectos para nas plantas o que teñen pois un problema grande en tema de pulgóns, pois podan controlalos. Non solamente as crisopas, senón tamén pois moscas das flores, sírfidos, tamén se venden os ovos e logo tamén as nosas xoaniñas, as mariquitas, que tamén tanto as larvas como os adultos alimentanse de pulgóns. Creo que aparece unha polo outro lado. Sí, vamos a ir mirando polo outro lado, a ver se aparece algo. Había aí algún dos teus de acuáticos. Non hai Se queres moita cousa explicar? por lá. De que? Mira, de outro lado, ensin. Ah, bueno, Se aí queres... está aí unha udea. Ah, vale, A ver sí, que amoso vos. aquí. Esta de aquí, unha udea ferrogalis. Se non me equivoco. E aquí temos outro machiño Sí, de Lucecú. Ai, de mira, lucecú. aquí unha... Bueno, está todo cheo de ragonichas. Di como chamabades vos de pequenos. Non, non se pode decir que nos cortan o directo. Non, pero non estamos en horario infantil. Os que fan o amor se chama continuamente. No, pero teñen outro nome. Mira isto é se querías falar del. Ah, vale, mira, hai aquí unha mosca de maio. A ver se o vexo por aquí. Cuidado aí co Unha crisopa. efémera. Pasa que aquí non se aprecia moi ben. Pode estar moi preto da luz. Son bons indicadores da calidade da auga. Estábamos a buscar, non me ven agora
Non me ven agora o nome desta, Elia, ti lembras? De memoria, eu non miro na guía. É unha me sale- Es que me sale é coñecida, Agapea, vamos, pero A ver, ¿dónde está por aquí a guía? Luz. Luz. Un segundo, Manu. vamos a dar para atrás e revisar un pouquiño mellor. Vou poñer aquí un segundiño. Micro. Ela aí. E voume abrigar, Están porque aí. eu teño frío xa, Estamos oxidados. Aquí está. Agapeta. Sabía que Aga era Agapeta zoegana. Agapeta zoegana. Sí. Estaba confundida. Estamos oxidados. Despois de tanto tempo con mal tempo, nunca mellor dito. Agora refrescou algo a noite, Que pasou por aí? algo pequeno. Outra fuliginosa. Aquí temos unha idaea, a ver se aguanta, e achego para amosala así. Sí, claro. Non aguantou. É que fai bastante fresco, Sí, agora sí. A ver canto aguanta. Están do outro lado, vimos por este outro lado. Bueno, se queres falar de algunhas que temos no tupper. Ese formato foi a fuliginosa. E a idaea desapareceu deste lado. Estaba por aquí. Sí, pois case... Sí, vou voltar a poñer isto ali daquel lado e vamos a buscalas e enseñámolas nos tuppers, mellor, verdad, Eli? Que andar acercando a cámara. Acercamos os tuppers á Sí, cámara. claro. Oh. Aí. Vale. Sí, mira, Pois cóllala. aquí creo que hai unha copleura. Nalgúnha destas. Pois Sí, cóllela, no, bueno, eso creo que é unha mitigma, é que non se deixaba Xusto unha ver. copleura. Sí, e esa non sei se era unha mitigma, era un octuido, pero non... Sí, é unha non unipunta. Vale, A pois... famosa praga das polillas xigantes. Non, esa era autógrafa. É verdade, a autógrafa, verdade. Sí. E que esas a veces tamén son... Sí, algunhas delas pero pódense considerar... A ver, plaga, solamente podemos falar de plaga cando hai, se vemos moitas, por exemplo, esas polillas xigantes, realmente non podemos falar de plaga porque a praga realmente é cando hai un impacto na economía. Neste caso, para nada, é que en algunha parte de Europa creceu moitísimo a poboación, entón son especies migradoras, entón como facemos nós? Que pasa cando en un sitio somos moitos, non hai suficiente alimento, migramos a outras partes? Pois neste caso, o mesmo. Que pasa? Que nós somos tan egocéntricos que non pensamos que eso poden facelo o resto de animais. Si que o fan cando vemos que hai un exceso de certas especies, é porque realmente están vindo de outros lados, están
mirando a ver onde é o lugar adecuado para poder pois, ter os seus fillos, ter alimento. Entón fan un pouco iso. Manu, eso que vai voando por aí, eso, non sei onde tengo el caza. A unha fuliginosa outra vez. Aí había unha fuliginosa ahora. Sí, E vale, unha gracias. Udea estaba. ferrugales. Cabrita. A mis ojos. Bueno, vou por un lado e van elas para o outro. Mañán imos poñer a trampa de luz en Carral, así que, bueno, está aberto as inscripcións. Vai ser dende as 10 ata, bueno, puxemos a 1, pero como se dé o tempo, realmente dependemos do tempo meteorolóxico e das abelaiñas, así que, pois, depende delas, do tempo, pois imos estar máis ou menos tempo. Non moito máis alá, basicamente porque o día seguinte, pola mañán, temos outra actividade de polinizadores en DESO, ás 10:30, tamén se pois tedes toda a información na nosa página web, podedes anotarvos. Despois pola noite estaremos tamén en DESO, ás 10 outra vez, podedes anotarvos tamén na página web, que realmente é quen organiza. Bueno, somos a Asociación de Veciños de San Antón de DESO, e nós pois poñemos a lucernaria. E logo, eso sería todo. Iba a dicir máis, pero realmente o que tiñamos planificado para o domingo pois aplazouse para máis adiante. Así que isto é todo, amigos. Bueno, vendo aí que hai lucecús, que hai vagalumes aí atrás, dentro de nada, vale, porque, bueno, nos retrasamos moitísimo, estamos intentando abrir un formulario para todas as persoas, bueno, en Galicia, vale, en xeral, que a xente, cando ve un vagalume, un lucecú, que nos mande as citas, vale, isto é para identificar onde están cada unha das especies dos nosos vagalumes en Galicia, e así recollendo citas ao longo de todos os veráns, e así pois saber e coñecer un poquinho máis dos nosos vagalumes. Isto ímolo facer con gusanos de luz, vale, que é un proxecto que é a nivel Península Ibérica, pero, bueno, estaban moi interesados en recoller as citas que hai aquí en Galicia, entón, dentro de nada, xa digo, estamos perfilando, porque realmente levamos xa uns meses con iso, intentando sacalo adiante, pero por o traballo que temos e diferentes actividades non somos capaces de sacalo adiante, pero xa está en eso. Entón, se vedes algún vagalume, algún lucecú, sacadelle fotos e nada, en breves teredes un formulario para pasar a esa cita, vale, con fotos e todo, así que, por favor, sacalle fotos, mirade, fixadevos ben como é, porque estamos intentando recoller citas, así que se vedes unha aquí e outra máis a cola, pois xa nos mandades as citas. Igual que coas bacalouras, igual que estamos recollendo citas ao longo de toda Galicia. Incluso se nos pasades do mesmo do ano pasado no mesmo sitio na vosa casa, tamén mandádea, porque así sabemos que ese ano tamén está. Mira. Que boa. Foise. Son moi parado, bastante parado. Aí voa un xeométrido, está chegando aí algo, está chegando bichería. Vale, vamos. Un xeométrido grande aquí, Elia. Sí. Sí. ¿Dónde? Aquí. Coge. Con ese pequeñito, toma. No, chega ben. Un chico, un machito. Sí. Esta. Coge. Vale, gracias. Que teño que poñer acá a enchufar aí o móvil que Sí. Se lle vai a batería.
nesta especie que logo enseñaremos é un geométrido. Apago. Non se escoita? Aquí está unha idea. Collo. Vale, Para no, non pero ser- se non enseña. O... Sí, con eso. O que pasa? Ah, mira, dice que no. Apaga o aparato, apagamos todo. No, aquí está todo encendido, está todo ben. Pero apaga por si acaso. Non se escoita. Ahora sí, dice ahora sí. Ah, vale. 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 Vale, pues perdona, non sabemos que pasa. Sí, non sei que debeu pasar. A ver. Está aí a idea aínda no seu sitio, sí? Sí. Vamos a ver. Encendemos a luz arriba. Tenlo. Uei. Vale, esta é unha... Espera que me poño co flash da cámara. Ui. Vale, a ver se agora vai. Vale, esta é unha IDAEA. Unha biselata, pode ser.
Elia? Non a vin ben. Pode ser. Por que fai iso a cámara? Non sei. Algo lle pasa. Ui, estivemos en batería. Vale.